moi boas. Ia dicir que estaba en Vigo para correr a Big Bay, pero xa estou en Bayona. Acabo de rematar a carreira porque chegamos xustiños de tempo para deixar a mochila no guardarroupas e a poñerme xa no caixón de saída, así que non me deu tempo a gravar alá. Iso, vin correr a Vigo-Bayona, un percorrido que sai en Vigo hasta aquí, ata Bayona, pasando por Nigrán, de 21 km. O obxectivo ia ser correr a 3:50 en modo adestramento para a maratón de Madrid. Así que estamos a 2 semanas, creo que me faltan, 2, 3. Así que a ver que, bueno, xa sei que me saiu, pero vos non. Xa vos podo ir dicindo que bastante ben dentro do obxectivo. Así que deixo vos coa carreira e xa nos vemos despois no pós-carreira. Kilómetro 5 a 3:52. Estamos pasando a parte máis complicada, pero despois xa recuperamos. Vamos. Kilómetro 10 a 3:49. Seguimos por debaixo do obxectivo, así que nada, vamos seguir así, que a distancia despois igual dá medio rara, mellor ir por debaixo. Vamos. Kilómetro 15 a 3:47 de media. Seguimos mellorando, as sensacións perfectas, así que vamos seguir tirando. Non sei se debería tirar máis, pero vamos tirar. Va Miguel, venga. Venga, saluda ahí a Miguel. Vamos, Lua. Vamos, Miguel, dale caña. Tú puedes.
3:19, seguimos a 3:47, se quedan 2, así que acabar de disfrutar da carreira. Una atleta que el pasado año era campeona de Galicia. Falando. Pois ata aquí o que foi a media maratón Big Bay, con vitoria para Rubén Pires en 1 hora 8 minutos e 27 segundos e Carmela Cardama en 1 hora 18 minutos e 10 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto 77 e 20 da categoría, con un tempo de 1 hora 20 minutos e 6 segundos, a un ritmo de 3:46 o quilómetro. O obxectivo cumprido, xa que ia co obxectivo de correr a 3:50 e saímos un pouco máis rápido e con moi boas sensacións. De feito, houve tramos nos que me tiven que controlar porque as pernas me pedían ir máis rápido e aínda así nos últimos quilómetros deixeime ir. Pero había que controlarse porque ia en modo adestramento para a Maratón de Madrid e xa virán outros anos onde poder apretar máis nesta carreira, que por certo era a primeira vez que participaba e quedei bastante contento. Como vedes no paso polos puntos de control fun todo o tempo en progresión, polo que a priori todo saiu como tiña que sair. O percorrido con saída en Samil ten os primeiros quilómetros fáciles ata o quilómetro 3, onde está a subida máis dura e longa, a subida de Canido, ata o quilómetro 6. Dende aí xa a baixar progresivamente ata Nigrán, onde tras unha forte baixada hai un pequeno repeito curto pero intenso. Xa polo quilómetro 14,5 comeza unha subida ao Monte do Lourido, sen moita complicación, pero as pernas xa notan calquera pequena subida. Dende aí prácticamente xa aterrei o chan con algún sube e baixa que predominan durante todo o percorrido. A distancia polo reloxo foi de 21,3 km. Pois a carreira non sei por qué, pero houve varios tramos que me recordaron moito a Biobia a San Sebastián, sobre todo a entrada en meta con todo ese público animando. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 24 euros, para o segundo tramo de 28 euros, para o terceiro tramo de 32 euros e xa para o último tramo de 38 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, dúas distancias, a parte da media maratón tamén hai carreira de 10,5 km, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día da proba, servizo de gardarroupas, servizo de autobuses, animación durante a proba con gaiteiros e batucada, varios avituallamentos intermedios, 4 líquidos e 3 con esponxas, avituallamento final con bolsa finisher que teño por aquí, que está a bolsa, que tiña palmeritas, barrita de proteínas, unhas galletas e máis a medalla finisher. Creo que tamén traía auga, isotónico e fruta, pero ese xa a tomei alá, entón xa non teño nada por aquí. E de agasallo coa bolsa do corredor, que era de tela, viña o dorsal, máis información da carreira,
unha tableta de chocolate, unha mostra de crema de masaxe e máis a camiseta da carreira. Os puntos a mellorar, pois tema duchas. Non sei por que se foi porque chegamos tarde, pero aquel era un circo, moita cola para acceder a elas, e quen estaba por ali organizando estábanos metendo prisa mentre nos duchábamos para que fose meternos na auga e vestirse fora do vestiario. Eu cas presas ata deixei o champú e as zapatillas no vestiario, menos mal que quedaba o meu compañeiro dentro e me recolleu e deu máis para fora. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.